Todo estaba previsto no Concello de Catoira para que tivese lugar a moción de censura solicitada polo PSOE e o Partido Popular para derrocar o goberno nacionalista de Xoán Castaño, pero o desenlace deste pleno, aprazado dende marzo por mor do coronavirus, non sería o esperado. Convocado para as 12, a esa hora ningún dos edís catoirenses atopábase no salón de plenos. Minutos máis tarde aparecía o líder dos populares, Iván Camaño. Estivo uns segundos na sala e volveu a marchar. Algo saíase do guión previsto. Con media hora de retraso aparecían os edís do goberno do BNG e posteriormente dos concelleiros socialistas. Unha vez formada a mesa de idade, informábase que Xoán Castaño dimitira e que eses edís socialistas retiraban a súa sinatura da moción de censura. O pleno quedaba invalidado. É necesario constatar, para poder seguir coa tramitación desta moción de censura, que se manteñen os requisitos exixidos. Entre eles é que esta moción de censura sigue contando co apoio da maioría absoluta dos membros da corporación. Como ese requisito non se dá, este pleno xa non se pode celebrar e simplemente o noso papel que queda é o de levantar a sesión. Xoán Castaño asegurou que presentou a súa dimisión para non entorpecer as negociacións entre o BNG e o Partido Socialista e poder dar a Catoira un goberno progresista e nacionalista. Non quero nin ser un heroe nin nada polo estilo. Só cumplo coa miña conciencia. Non quero ser obstáculo e non o son. Quero que Catoira teña un goberno progresista, que teña un goberno nacionalista, que sexa un goberno forte, que poida traballar polo menos para satisfacer as ambicións e as necesidades deste povo. Por lo tanto, quero que quede constancia que nin son un heroe nin nada polo estilo. Só son un servidor público que neste momento decidiu que era o mellor que podía facer eu para o povo de Catoira. Moitas gracias. Xoán Castaño deixa de ser o alcalde de Catoira, pero non pecha a porta a seguir como concelleiro. Pola súa parte, os edís do PSOE que retiraron a súa sinatura, Dani Touriño e Roberto Bouzón, explicaron a súa postura a través dunha nota de prensa, tamén firmada pola súa compañeira Purificación Quintás. Os socialistas aseguran que a súa decisión está avalada polo seu partido para buscar unha alianza co BNG e dar a Catoira un goberno progresista e de esquerdas. Mostráronse contrarios ao acordo acadado co PP defendendo unha política que non dependa de sillóns nin vagas promesas. Remataron pedindo desculpas aos catoirenses por todos os acordos e situacións inexplicables que se deron neste primeiro ano de mandato.